Llevo en clase. Esos son los que quitaron cuando vinieron dos series, que no vai. Bueno, está... Sabe que non lo quitaba da oposición? Sí, se empezaba se empezaba o pleno. Bueno, vamos ahora, sí. Vamos a dejar o pleno ordinario de data 17 de xulio de 2016, en dúas 21 por 2. Temos novo secretario, Ricardo Garrido. Bueno, vai estar aquí un tempo, nada, desexar que ia ter, creo que xa coñeces a práctica. Sí, menos a dos, pues cuando fue a mí. Vamos a exposición. José Manuel Varela, do Partido Popular. Bueno, entón vamos ao primeiro punto do día, que é a aprobación que procede da última sesión de data 21 de maio de 2026. Algo que decir? Nada, comentar. A nova. Pasamos, por lo tanto, ao segundo punto do orde do día, que é a toma de posesión do cargo de conselleira por parte de Rosa María Domínguez Rial. Unha vez, sou no seu cargo tesoreiro, pedindo as credenciales, recibindo a persoa que aceptou o cargo de conselleira Rosa. Teremos hoxe esa toma de posesión. Por lo tanto, o que procede neste momento é que xure ou prometa o cargo conforme a fórmula legal establecida. Ponte de pé, se queres. Prometo por a miña conciencia e honor cumprir fielmente as obrigacións do cargo de conselleira deste excelentísimo concello, con lealdade ao rei e guardar, facer e guardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Muchas gracias. Bueno, benvida. Gracias. Estaba que respondía ya a Óscar, pero Óscar, por razón do traballo, non fixo a legislatura, ela era a siguiente, experimentada nestas cousas, por tanto, seguro que vai ser un bo concelleiro. Partido Popular. Nada, daría benvida e se ten experiencia no posto, entón, bueno, só foi. Pois por parte do Grupo Socialista, no meu propio, benvida. Agora vou resumir de novo esta responsabilidade. Obrigado, podamos traballar, seguro que vamos facer excelente. Un aplauso para todos. Pasamos, por tanto, ao segundo punto da orde do día. O terceiro punto da orde do día, que é a modificación orzamentaria mediante crédito extraordinario 29/2026, financiado con remanente líquido de tesorería para gastos xerais. Bueno, son temas que xa se dictaminaron en comisión informativa, pero paso un poquinho a explicar. Unha vez que se ten aprobado a conta xeral, que o orzamento está liquidado, ademais, traese a este pleno, que despois teremos ocasión tamén de debatir as facturas do reconhecimento extrajudicial de crédito, e ademais traense tamén diferentes propostas que trae o Goberno, algunhas delas porque consideramos necesarias, outras porque son de obrigado cumprimento, e necesitamos, ante a situación tamén de non ter un orzamento propio do ano 2026, dotar ese crédito. Dotámoslo con remanente porque hai unha boa situación de liquidez, por sorte. Entón, hai esa capacidade. Traense dentro desta proposta que é unha modificación de crédito extraordinario, tanto as cantidades das subvencións nominativas, tamén se trae cantidade destinada á compra de terreo para aparcadoiro, praza ao lado da igrexa de Monvibre. Traese unha cantidade que é necesaria para abonar unha factura dunha obra que se estaba contratada, pero anualidades anteriores e que non se, por erro da empresa non presentou a factura na anualidade correspondente, entón hai que dotar o crédito, que é o acceso ao proxecto HOME.
traxe unha cantidade precisamente para poder executar a obra e adecentar a zona como o Prato e a Porta do Valor de Iglesia Bambibre. Traxe o complemento dunha subvención que foi concedida hai uns días do Plan de Prevención Plan de Protección Civil contra o risco de incendios de Valdedubra. Necesitamos ese complemento de crédito porque nas nosas partidas non hai, e tamén levamos un importe para barandillas, enviarios e outras medidas de protección de aceiro, cerro, en xeral. Entón, bueno, esta é a proposta, que as cantidades que veñen na tabla, paso o turno de intervención. Ben, nada, xa se comentou na revisión informativa, non quero asistir, pero son os compañeros, no caso das solucións nominativas, con pequenas variacións, máis ou menos coincidir con outros anos. Si nos extraña esa que din vostedes que é unha obra xa feita, é que a partida de crédito extraordinario, a figura de crédito extraordinario faise precisamente por adoptar partidas, pero unha obra que está feita, que foi contratada, que é un expediente de contratación, tiña que haber unha retención de créditos. Se foi de realidade, había que facer, era un crédito obligatorio. Se fixo, sí. Esta obra é unha obra do ano de 2024, incorporouse obligatoriamente, además de dotarse con remanente, incorporouse no 2025, na anualidade seguinte, pero non se pode volver a incorporar no 2026. A obra foi executada no 2025, pero a empresa, non sabemos se por erro ou polo que foi, non presentou a factura no 2025, presentou no 2026, co cal non hai crédito no ano 2026, ainda que si o había no 2024, que foi cando aprobamos xa inicialmente, trouxemos ese crédito, se non me equivoco, nunha operación destas de crédito extraordinario. Sí, se feita un contrato menor, hai un contrato menor, está publicado na plataforma de contrato, de efectos reviseiros, e que está, por iso está a mí, é dicir, a resposta é esa, que se pode incorporar, é máis, pode incorporar non? non se pode incorporar os exercicios, porque o contrato menor ten unha duración dun ano, sí. É dicir, pero só se executou un prazo, non se presentou a factura non entrou no ano 2024. pero é un pouco raro, pero Proxecto, sí. no por relativo... Bueno, sí, é raro, pero é realidade. Unha empresa non quere cobrar por este raro, pero bueno. A obra creo que a fixo ao final do 2025. A factura presentada. Relativo ás outras obras, sobre o plan de risco de incendios de protección civil, esta aportación que é para o estudio tamén, para outro plan. É que son plans diferentes. Sí, xa, esta é a protección civil, o outro delimita as franxas secundarias. Unha para... Pero digo, para un estudio vai levar algún tipo de inversión? Non, é o estudio que leva, que o fai enxeñerías, é un estudio completo de, bueno, dos hidrantes, de como actuar, é un traballo que se fai conjuntamente, que se fará tamén con protección civil, de elementos que hai, bueno, ese análisis todo que vai a facer precisamente unha enxeñería, porque nós non temos capacidade de medios, persoais para elaborar, técnicos para elaborar este tipo de plans. Sí, é o plan de inversión. Sí. Vale. Damos a subvención, entón, consideramos necesario. Nada máis comentar. Grupo Socialista, nada. Bueno, coincidir por dito, pero quería tamén destacar a compra do solar que está ao lado da iglesia, un ano e medio máis ou menos se presentou aquí unha moción por parte da Nova, que se dixo que era unha ocurrencia máis da Nova, e hoxe pois xa traemos aquí unha partida orzamentaria e un compromiso de compra dese solar, e, portanto, era posible, non era ocurrencia, e se consigue facer unha obra que debía estar feita hai moito tempo, que se estaba reclamando os vecinos, e que era, non sei por que tanto tempo, esperando para conseguirla. Ben o orzamento para a compra, ben o orzamento para acondicionar o firme e mantela, lógicamente, para espacio público e tamén para o uso da iglesia, que está ao lado e todo o demais, pero é un ben que se quere para o concello, que ten moita función e que transforma un pouco esa zona. Por tanto, eu creo que a veces traballando e trendo ideas, pois se consiguen cousas. Simplemente respecto que é un pouco así
punto, bueno, maior das subvencións que despois temos ocasión de tratar ao mellor máis polo miúdo respecto a compra do terreo da igrexa, bueno, unha operación que se fixo, bueno, que está comprometida, non está formalizada porque precisamente non temos o crédito para poder facer a operación formalmente. Negociando co banco da mellor maneira posible para que fose o máis económico posible esa compra, tamén a un precio incluso inferior ao que tiñan o ben de saída. Bueno, foron as propostas que se foron lanzando hasta chegar a unha cantidade que podíamos, desde o noso punto, entendemos que podíamos asumir. O Grupo Socialista defende que é unha moi boa proposta a compra e a posta en funcionamento dese novo emplazamento para os veciños, para a iglesia, obviamente, para a escola infantil, para todas as actividades que se están desenvolvendo na zona do edificio do auditorio, por entendernos de alguma maneira, además do propio CPI, que tamén, cada vez ten máis vehículos por ali. Entón, podemos ter unha operación importante, por iso tamén apostamos por ela e apostamos tamén por comprometer neste mismo expediente ese crédito para xa, unha vez comprado, poder executar a obra e que quede, se pode ser, nesta anualidade, executar. Si, é o que decir. Nada, comentar, porque do que comentaba Antonio da proposta, certo que se valoraron, a proposta traía varias compras, non estábamos de acordo con todas, discutimos aquí. Esta, obviamente, sí, falamos que era unha oportunidade, estaba barata, medio non banco. Obviamente, a verdade é que hai unha necesidade de aparcamento nesa zona. Pero, polo resto, nada máis que se valora, porque non era unha ocurrencia, era unha realidade fácil de conseguir. Na proposta había outras ocurrencias. Bueno, evidentemente, se cumprirán algunha das outras tamén. É un titular de prensa, se compra el solar del lado da iglesia, merece un titular de prensa. Vale? Xa veremos se España. Non salimos na prensa, é un titular de prensa, vale? Ben, gracias. Podemos a votación. Votos a favor? Abstencións? Bueno, quedaría con 6 votos a favor e 5 abstencións. Pasamos, por tanto, ao seguinte punto da orde do día, que é o punto número 4, modificación orzamentaria mediante suplemento de crédito 30/2026, financiado tamén co remanente líquido de tesorería. A explicación é a mesma, que se deu no punto anterior, unha era para habilitar novas partidas con crédito, e neste caso para darlle máis crédito a algunhas partidas xa existentes para levar a cabo, xa incluindo, diferentes actuacións como vou botar aquí complemento de melloras de obras que xa temos aprobadas no pospasado, como vai, por exemplo, a mellora de camiño de Arnexo a DP 1914, os camiños do Picoto. Neste caso é unha obra que aprobamos en pleno e que a Diputación non nos daba toda a cantidad necesaria para poder licitar a obra, entón tiñamos que buscar crédito e como complemento, digamos que a partida máis, digamos, destacada. Tamén van xuros pendentes do exercicio 2023 e 2024, que son cuestións que apareceron en contabilidade por un importe moi baixiño para poder liquidalos. Levamos tamén unha cantidade para poder abonar a factura do remate da obra da finalización da Rúa Corredoira, que é unha obra que tamén é un caso similar, pero non igual ao que comentamos anteriormente. É unha obra que se contratou no ano 2024, non se executou por diferentes motivos, entre eles, diferentes condicións e cuestións jurídicas que houve que ir tramitando, que se levou a cabo no ano 2026, pero non hai ese crédito. Tamén levamos uns
complementos económicos para facer uns bacheos ou unhas melloras no entorno de Rebordelos e tamén en Malvar, que son zonas que urxe actuar nelas porque teñen bastante, están en bastante mal estado e consideramos que é necesario poder actuar canto antes. Tamén a mellora da rede de abastecemento de Carlexo a Buiro. Sabedes que no mandato pasado fixose a obra do abastecemento hasta Carlexo, neste mandato executouse a obra do abastecemento en Buiro, pero digo así de claro, non teño ningún problema, creo que o proxecto de Buiro non era todo o completo que debía ser, porque aínda coa obra desenvolta por diferentes cuestións que fan falta executar, non se pode poñer en marcha ese abastecemento. Entonces pedimos esas valoracións, ese estudio, a estudio técnico, entonces van aquí as cantidades para poder que poida chegar a auga unha vez que están as obras executadas totalmente, tanto de Buiro como de Carlexo, para poder dotar esa auga. Tamén levamos un complemento de mellores de abastecemento no acceso a Pedragosa. Tamén levamos, agora que se vai a facer unha obra que vamos a ter en breve, esperemos que está adxudicada en Cerradelo, poder mellorar as plebais. Ali hai unha zona que plantea moitos problemas de xeito anual, basicamente polo tema cando hai fortes choivas, da auga que ven do monte, non hai zonas onde a auga se poida canalizar, entonces vamos a intentar facer esta actuación para ver de mellorar un pouco ese problema que temos. E tamén levamos un suplemento de crédito para melloras en redes de abastecemento en xeral, porque unha vez que un vai actuando e executando obras, van aparecendo determinadas cuestións, como apareceron na rúa Río Dubra, e tamén, se non me equivoco, vai tamén algunha cuestión que houve que facer no proxecto de rúa de Socortes, na obra de Socortes, non sei, agora mesmo creo que sí que leva algunha cuestión, vai aí ese complemento tamén de 4.800 euros, e despois levamos igual nos mesmos importes que levamos o ano pasado, un suplemento de crédito na área 3, que é unha área que non está, digamos, dotada de crédito axeitadamente, non se corresponde ca realidade dese orzamento que temos aprobado do ano 2024. Os estudios o ano pasado fixáronse desde Secretaría de Intervención, indicando que aproximadamente unha estimación co crédito que fai falta para complementar, para terminar o ano con crédito nas áreas a poder pagar as facturas sin problema, é este que ven aquí desenvolto. Entón, debido tamén a que este ano o secretario, a secretaria que tiñamos o marchou en febreiro, se incorporou este secretario, decidimos apostar por esas mesmas cantidades, un pouco seguindo a liña do ano pasado, porque máis ou menos as actuacións que se están facendo pelos importes son exactamente similares. Non se vai a facer ninguna festa a maiores, nin ningún outro evento a maiores. As facturas que se pasan de conserxerías, limpiezas e actividades deportivas serán similares. Entón, decidimos coller esas mesmas cantidades e esa explicación que teñen esas cantidades coas que se complementa a área 3. Paso o turno de palabra. Broxuros decía que era 2023-2024. Sí. Que raro, porque a partir de esa data empezaron a pagar os bancos que interesan polo... É un dato que nos pasa a contabilidade, a verdade, entendo que é correcto, non discuto, pero... Dos camiños de Carlexo, entendo pola explicación que é a aportación municipal. A aportación municipal. O proxecto sigue igual. Sí, o proxecto é o mesmo proxecto completo. Son 100 e pico mil euros, teño aquí, creo que son... Sí, sería a aportación municipal. Pero digo, o importe do proxecto sigue o mismo. O proxecto é aprobado. É o aprobado, sí, que me retira. Relativo das conexións que decía usted, o noso mandato fixose hasta Boiro, e neste mandato fixose o interior de Boiro. O problema das conexións xa non é deses proxectos, é que a rede antigua non aguanta a presión para chegar. Entón, hai que conectar noutras redes, por iso hai ese importe. Non é tanto os proxectos, senón... Pero o cambio do proxecto de Boiro podía haberse contemplado eso, porque xa... Pero o problema é das redes que non aguanta a presión para chegar a outra. Entón, teñen que conectar nunha rede máis nova e... Sí, aumenta arriba. Bueno, despois do relativo ás partidas, son estimacións súas, obviamente, non poñemos en dúvida que os estudios fagan falta esas partidas, entón, son partidas para a xestión.
non hai nada máis que decir. A nova. Coincidimos en que son necesidades sentidas por todos os veciños, que son reais, que están traballadas e que están visto que son necesarias. Lógicamente, en partidas que faltan cartos, hai que facer estimacións, porque se non chegan, pois hai que meter cartos, hai que meterlos agora, porque se despois estamos xa en xullo, se chegamos a final de ano facendo máis modificacións, lógicamente, despois non se van a executar, e volvería a recaer outra vez no orzamento e estaríamos sempre no mesmo ciclo. Eu tamén quero destacar aquí, lógicamente, e xa que seguimos de notas de prensa, eu creo que unha boa nota de prensa tamén é o remate da rúa Corredoira, da urbanización, vale? Creo que lógicamente hai que pagar esa obra que está realizada e que supón, desde logo, un cambio importante no núcleo de ben viver, e tamén leva anos esperando. Depois non me permite, se me olvidou. Non sei se da rúa soporte se non pode ir as modificacións que se prevén nesa obra. De agua. Non, de 4.200 euros. É que son estamos o sea, melloras de abastecemento é unha partida que hai de mellora de abastecemento para agora concretamente, bueno, pode buscarlo aquí no móvil, pero cuestións de Viacua, que ten que resolver en rúa Río Dubra, a máis en socortes. Mete aí Alguna chave, un trozo de tubería nova aquí onde a farmacia, e despois outras tuberías arriba. Falando que nos falaba o señor de obras do remate da rúa Corredoira, neste caso é un caso tamén curioso, porque había contrato menor. Pasou exactamente igual a cada explicar, non se executou nese ano, pero a partida pasou outra vez a... Pero entendo que o contrato menor vence o ano. É dicir, ustedes terían que hacer un novo contrato menor, non que a empresa, ao final, fixeren unha prórroga encoberta. Porque a empresa fixo o contrato, fixo a obra, polo mesmo contrato, fora de prazo. É ilegal que se prorrogue un contrato menor, que por os detalles que non é así. Ese noso expediente, que si, o contrato menor ten unha duración máxima de 2 meses, o cal non quita que se pode iniciar no ano N e rematar no N máis 1, no sentido de que si... Sí, por suposto, non pode cambiar de anualidade, pero ten unha duración de 2 meses. Exacto. Claro, tamén é neste certo caso que se pode dar algún tipo de incidencia, repito, non conozo o expediente, como pode ser unha suspensión da propia execución. Pero non houve suspensión Non ninguna, sei, repito. Aquí houve un contrato, finalizouse, o lógico sería que fixeran un novo contrato. Porque polo que vemos aquí, a cantidad, eu busquei o contrato na plataforma, a cantidad exactamente a mesma, executou na mesma empresa, entón, ao final é unha prórroga encoberta do contrato. Non sei que, por realizar o rito, non sei en que fecha está firmada a ata de implantación. O contrato, a adjudicación ao decreto de diciembre. Estamos na... Do 25. Moitas... Do 24, digo, non sei en que data se... Ustedes saben que os datos de execución, lamentablemente, moitas veces non se Por suposto, pero no caso dos contratos menores, no caso dos contratos menores, é certo, como teña alguna empresa notificoulle que finalizaba o contrato menor, tal. Bueno, pero porque iba vinculado a unha subvención, xa sabes. Pero o contrato menor durou máis. Se non facíamos a obra, perdíamos a parte. Pero o contrato menor durou máis, non? Acaba de informar o secretario. Entón, acaban de informar, estamos dicindo que sí prorrogaron ese contrato. Se vai a pagar a obra que está executada, que está celebrada polos vecinos, non é necesaria. Nós non poñemos en cuestión, estamos falando de obra, estamos falando do procedimento. É dicir, o procedimento está mal feito. Entendo que non avala, pois, que non avala. Suponho que terá a intervención e se o que pasado e se aprobou... Aquí está se habilitando unha partida, non se está falando do procedimento do contrato. Exactamente, está habilitando unha partida. Pero non ten nada que ver con o contrato. Nós defendemos a validez do contrato, xurídicamente. Pois te mantén o contrato, dime. Defendemos a validez do contrato, polo tanto habilitamos o crédito. Nada máis. Se hai alguma... Espera, non entendi. Defendemos a validez do Usted contrato. esta partida é para pagar o contrato menor que está adjudicado. Nós solicitaremos a Secretaría, se son ten máis. Exactamente. Solicitaremos a Secretaría que informe se sin haber suspensión, se pode executar unha obra fora do plazo por un contrato menor. Se puder dentro das causas do informe informarás, non, pois, pero sí, defendese. Non tenemos que solicitar un pleno extraordinario para iso. Bueno, teñen todas as armas legalmente dispostas para poder... Nós estamos pedindo información. Sí, o goberno defende
Usted dime que para pagar ese contrato menor. Claro, Eu digo que o procedimento lógico sería sería ilógico que nós prexásemos aquí un crédito para pagar un contrato que nós decimos que non é... O lógico é que se habilitar a partida e pois que un contrato para fazer. A partida habilitou no seu momento xa se votou aquí incluso, igual, Sí. no mesmo expediente Claro, se votou... dime que venciu. Entón, é dicir, Eu non dixen eso. como que remate o contrato? Eu non dixen eso. O contrato ten a duración dun ano, Bueno, ou non. ou non? Eu descoñezo agora mesmo, teria que revisar o expediente para ver en que data sai, se hai unha acta de implantación ou demais, ou para ver... Hai un decreto de contrato menor, non hai ningún tipo de problema, é dicir, solicitaremos esa información, e se non se nos facilita, pois... Algo máis que decir? Nada máis que comentar. Procedemos a votación, votos a favor, abstencións, quedaría entonces aprobado con 6 votos a favor e 5 abstencións por Partido Popular. Pasamos, polo tanto, ao punto número 5, que é a modificación orçamentaria mediante crédito extraordinario 31/2016 para a cancelación de débeda comercial do exercicio 2025. Pois, como todas as anualidades, traense tamén, aprobaremos no punto, está o punto do REC, pero bueno, aprobar este modo de extrajudicial de crédito, necesitamos crédito para abonar as facturas que quedaron pendentes dos últimos meses de 2025, están aí todas detalladas, e había unha dúda que se planteou na Comisión Informativa respecto dun concepto que colle a tabla que viña de certificación, simplemente do que era, corresponde a certificación, liquidación ou certificación de Gontar, de abastecimento en Gontar. Enviarnos xa a lista das facturas. Sí, é verdade, sí. Pero, non sei se é parecido, pero bueno. Sí. Aí se envía os datos base de sorpresa, os datos e todo. Sí, do usuario demandado, pero non sei se é parecido. Entón, aí, concretamente nesa liquidación, unha vez en obra, quedaron unhas casas ao final sin suministro de auga, entón, o que fixemos foi aumentar. Que non estaban Eu non sei se unha cousa máis por mesmo así de memoria. O resto son as facturas que vedes aí. Non sei se que é algo de ciudad. Nada, comentar, son facturas que están avaladas por cada sector e obviamente hai que pagar. A nova? Traballos prestados, lamentablemente tiñan que estar pagados ambos, pero quedaron pendientes aí o ano pasado, por tanto, vamos a solicitar o máximo posible. Eu creo que as empresas e calquer negocio debe cobrar o máximo pronto posible, por tanto, vamos a dar adiante e pagar pronto. A xente, lógicamente, ten dereito a cobrar e fixo as obras, por tanto. Vamos a decir, votamos, votos a favor, abstencións, 6 votos a favor, 5 abstencións. Vamos, por tanto, ao punto número 6, que é a modificación da base número 25.2 do Orçamento Municipal para 2026, prorrogado 2024, o que son as subvencións nominativas. Bueno, é unha proposta de goberno que, bueno, como xa comentei tamén na propia Comisión Informativa, foi un pouco, bueno, digamos, para darlle un pouco máis de uniformidade ao conjunto das subvencións. Había algunha que, con razón, no seu momento, pois, tiña un importe moi baixiño, que, pois, a día de hoxe, pois, por sorte, foron aumentando o número de socios, unha actividade máis, e consideramos que procedía igualar. Hai pequenas subidas, douse conta desas subidas na comisión, pero se quere repito-as aquí, tanto a Asociación de Pais Nais de Benvibre, que sube pois 400 euros, a Asociación de Pais Nais de Portomouro, que sube, creo que son 200 euros, simplemente para redondear, bastante AMPA de Benvibre de 1.600 a 2.000, a de Portomouro de 800 a 1.000. Tamén se sube
Dubra Team, que pasa de 800 a 1000, máis tendo en conta que este ano se vai a facer de novo o trail. Clube de Axedrez, que tamén pasa de 800 a 1000. Petanca, que pasa de 500 a 1000. Avante, sube de 500 euros, pasa de 1500 a 2000. As millas rurais pasan de 1000 a 1500. E o resto mantéñense todas. Houve algunhas entidades que somos coñecedores que no último ano non xustificaron, pero vamos a manter igualmente aprobada esa cantidad por si fan algunha actividade daqui a que remato ano para que teñan esa posibilidade en lugar de eliminalas, porque o máis malo que pode pasar é que ese crédito non se justifique e, por lo tanto, volva ao remanente do Concello. Entón, bueno, unha proposta son subidas moi pequeniñas que tamén se ten en conta un pouco as xustificacións que se foron facendo nos últimos anos, capacidade de xustificación de subvencións e demais. Partido Popular. Ben, alégrame que, bueno, si suixalgo, dicindo no anterior, bueno, na anterior realidade, se aceptamos que se aportase algunhas desas cantidades. Pensamos que é unha mágoa porque, ao final, había un acordo xa entre as asociacións, máis ou menos eran todos os anos as mesmas cantidades. Subirlle unhas e outras non, parece que é un desprecio para hacer da asociación, do noso punto de vista. Vos é unha proposta do goberno, pero si penso que unha vez que se aposta por subir algo, é certo que hai asociacións que cando empeza, pues, se duplican de tamaño, hai que subir unha cantidade maior, pero decir que se subamos a unhas asociacións e outras non, en certo modo estáse despreciando. E digolle que vostede pode falar das que deixa, de algunhas das que deixa, podía citar todas. A Asociación Local de Medio Ambiente Caza Barrodura. É dicir, actualmente sabe que están axudando na plaga dos xabaríos. Aquí somos un concello agrario. A actividade que les fan é importante. Fan desbroces que preveñen lumes. É dicir, a vida subiu para todos. Entón eu penso que se aposta por subir as asociacións, había que decidir aquí, pues subimos un 20%, un 10%. Subimos a todos. Ao final, esa cantidade, como usted dice, son cantidades pequenas. Debería ser subidas todas. Penso que se deberá propoñer así. Entón, falo de asociación de caza, falo, por exemplo, do Bracambre. Oye, é un referente deportivo no noso concello, teñen unha historia. Os gastos subiron para todos. Cara que va do Dura, de pouco val que no concello, cando hai chavales aquí do concello que compiten na Liga Galega, que acadan triunfos, e poñamos aí a foto e éramos a Noraboa, cando non estamos apostando tampouco por esa entidade, pois é unha sorte que esas escolas estiran aquí clase. É outra oportunidade para os rapaces de aquí. É como esas todas. Entón, por iso lle digo, penso que se deberá apostar por todas as asociacións, subir unha cantidade, un porcentaxe a todas por igual, e, oi, se non o dan justificado, pois se va a quedar por concello. Nunca son tantos perdidos. Penso que a unhas e a outras non é nada. Nada máis que non. Hola. Son lógicamente apoyar a iniciativa do goberno. Creo que aquí non está falando de grandes modificacións, pero son modificacións perfectamente razonables e que además tamén marcan a línea do que o goberno está a defender, non? Eu non me planteo non penalizamos a ninguna asociación, facémolo en función do crecimento da actividade que están desenvolvendo as que se subiu as pequenas partidas, vendo unha reflexión dos grupos, e me parece que é unha forma de dar a quen está levando e aumentando. Non temos nada en contra de ninguna asociación e creo que hai que felicitalas a todas porque evidentemente están dinamizando o Concello e eu creo que estas aportacións tamén é unha forma de distribuir participativamente uns cartos, ainda que sean pequenos, para que leven o nombre de Dubra e hagan unha actividade como está facendo. Hai que reconocer que a dinamización do Concello nos últimos anos neste aspecto é alta. Podíamos discutir o Dubra, bueno, pois non tampouco se subiu. Eu creo que é unha entidade, pero bueno, son criterios, non quixemos facer unha modificación da subvención, simplemente uns pequenos axustes que nos parece do máis razonable. Non estamos penalizando nin a ninguén,
polo que lle digo, ninguén está dicindo que se penalice ninguén, é dicir, pero aumentar unhas e outras non, o certo modo é unha penalización. A vida subiu para todos, o coste subiu para todos. Entón, que lle diga, as cantidades están aí. É dicir, como son poucas cantidades, había un acordo, todas as asociacións estaban de acordo, de feito, vostedes tuveron reunións das asociacións. Se se respetan esos porcentaxes, se se aumenta un tanto por cento para todos por igual, o acordo sigue vivo. É dicir, non ten moita lógica subirlle a un así a outros non, por un criterio, é dicir, se foran competitivas, Eu creo que o erro, precisamente, deste sistema é precisamente o mío que sean nominativos. bueno, pero tamén é certo que competitivas sería cando se fala dunha actividade que empeza, pois non podría competir con a axuda. Pero ahora mismo podemos discutir eso, o nivel de un plan de subvención. Sería o sistema, realmente. Pero se non son competitivas, se hai un acordo que se mantén durante os anos, que se vai mantendo nos distintos gobernos, o lógico era que se mantivese, que ustedes digan, pois subimos 200 euros a este, 200 a aquel, 400. Vale, canto activar? Un 10%, un 15%, un 20%. Subimos a todos. Ao final a cantidade iba a ser similar. Iba a ser moi similar. Estamos pasando un pouco na actividade número de... No, pero non me digan actividade. Eu nombrei clubs que aumentaron. Eu nombrei. A escola de karate tuvo uns éxitos tremendos. Non se está valorando. Eu creo que en función de... Eu xa lle digo, hai asociacións que están facendo unha inversión... Na función do número de alumnos, eu creo que estamos respetando máis ou menos a actividade. É discutible todo. E ojalá poderamos subir. Pero mire, hai asociacións que dixen, todas fan a súa actividade, e todas son respetadas, porque cada persona ten a súa afección, e hai que agradecer a todas que manteñan a actividade. Pero xa lle digo, se sube, sería todo. É dicir, o motoclube, pois pode ter menos actividade ou menos, pero cando fai unha concentración hai que chegar ninguna. Pois hai que valorar, 500 euros non dá para nada. É dicir, se subimos a todo. Pero, eu pareceme, que hai un erro, Vai, plantexado así. como comentei antes, vai un pouco sobre esa experiencia. É por a norte. Remate, non? Decía você que vai por experiencia do que justifica. No, pero eu podo dicir que as asociacións das que ustedes deixan poden justificar o doble do que está. Bueno, o doble. Eu garantizo por actividade. É como última aportación, que é dicir, é a vosa proposta. Digo algún caso, non podo dicir na totalidade, pero digo algún caso que sería difícil. Eu digo-lle, non é unha excusa, porque os cartos reverterían outra vez para o Concello. Por tanto, o que non podías justificar era porque o traballou. Como última aportación, penso que neste deberíase incluir o Grupo Regueiro. Estamos intentando, estamos tirando sempre deles, están recuperando aí, mantendo a tradición, e debería estar aí. Vale, empezo pelo final, que me parece máis interesante, defendo totalmente a inclusión de Regueifa, pero Regueifa ainda non ten os seus... Feito é unha pelea que teño eu unha pelea no bo sentido da palabra, referme que ainda falamos recientemente que a persoa que a dirixe, que canto antes poidan, digamos, actualizar os estatutos, darse de altas, ter a documentación en regla para poder incluir, porque se alguén merece estar neste listado é Regueifa. Totalmente, as miñas felicitacións as da corporación ao seu traballo, sobre todo nos últimos anos, totalmente. Pero ainda non teñen a directiva nin os estatutos actualizados, deben de facelo canto antes para poder incluílas neste listado. Se o fan, eu creo que incluso ningún dos grupos tería problema en poder aprobar nun pleno esa subvención e que veña a parte, unha modificación puntual como se fixo unha vez nun ano que quedou unha cuestión a parte. Entón, a nosa, eso por diante, que quede claro que é unha cuestión que está además falado co grupo, e que teñen que ter tamén dinámica, porque para a justificación das subvencións os pagos teñen que facerse dunha determinada maneira, con conta bancaria, hai implicacións detrás. Entón, eso por diante. Eu respeto a súa opinión, incluso me pode parecer interesante, pero, bueno, é un acordo de goberno que ben establecido en base a reflexións que fai o goberno e a proposta que trae ao pleno. Pero, repito, considero que o interesante sería poder ter un sistema que eu sempre fundo de un sistema así, de que as propias entidades poidesen presentar os seus proxectos e pudesen ser valorados en función dos proxectos
pudese outorgarse unha puntuación e con esa puntuación unha cantidad económica. Eso sería o máis objetivo posible. Non dependería de si suben porque ao final é verdad que se sube tamén, hai que reconocerlo dun xeito pois un pouco aleatorio. Subes 200 euros, pero súbelo aleatoriamente, non en función, porque hai moitas entidades que cobran avante, podría xustificar o mellor 25.000 euros. Pero o mellor se avante presentase un proxecto, non, que revestise pois un interés, ademais, e pudese ser evaluado, pois avante probablemente sería merecedor dunha aportación maior, igual que calquera das AMPAs que teñen miles de actividades e sobradamente poderían xustificar. É unha proposta do goberno, igual que se trouxo naquela primeira anualidade de subirse ao Dubra, pois, porque incluía o femenino, a situación así o requería tamén, e ao final o máis interesante de todos é poder pagar as subvencións, que neso sí que este goberno ten debidamente concluído. Abonarnos anualmente, puntualmente, e iso sean 200 euros que seguro que son bandidos, pero poder telos na anualidade é unha cousa que as entidades sí que lle permite manter vida e poder seguir dinamizando o Concello, que para o que están, e agradecerle a todos e a cada unha delas a súa labor, que sigan facendo máis actividades e máis cartos que se poden destinar para estas cousas. Algo máis que decir? Nos imos apoiala, porque obviamente apoiamos as solucións, pero por reparo que está. Procedemos a votación, votos a favor. Por unanimidade, gracias. Pasamos, polo tanto, ao punto número 7, que é o recoñecemento extrajudicial de créditos número 1/2026 para a aprobación de facturas correspondentes ás obras, servicios e suministros do exercicio 2025. Son as mesmas facturas que se dou conta antes no crédito extraordinario, non sei se tedes algo que decir. Por su partida, obviamente son as facturas que están recoñecidas, a xente ten que cobrar cartón, destacar que xa moi tarde, é dicir, estamos en xullo cando se publique, cheguen a cobrar, intenten agilizarlo o antes posible, porque obviamente as empresas non poden esperar un ano para cobrar unha factura. Concordo totalmente. Acordo, comentado. Procedemos a votación, votos a favor. Abstención. Sí, votos a favor, 5 abstencións. Pasamos, polo tanto, ao punto número 8, que é a cesión gratuita da finca rústica de José Manuel Iglesias Lamas a favor do Concello de Valdeobra en Arviñón. Bueno, como sabedes, no último plan de obras que aprobamos, do ano 2026, aprobamos unha obra que consideramos de interés, que calquera obra de saneamento que se faga é de interés para o Concello e para os seus veciños, concretamente neste caso é para o núcleo de Arviñou, que ademais pois, favorece non, dota de servicio a un importante número de veciños, consideramos que é unha actuación pois, moi interesante, dentro destes sistemas que hai que dotarse de depuración, había que buscar unha parcela para a súa implementación. O Concello, nós estuvamos revisando coa técnica municipal, non contaba con ninguna parcela que cumplise os requisitos para que necesitaba precisamente para que os sistemas funcionasen debidamente. Tuvamos unha xuntanza cos veciños, planteamos esta cuestión, e eles, pois, agradecer esa disposición de poder buscar unha persoa que donase un terreo onde se poida precisamente implantar. Xa digo, vai por diante o agradecemento do goberno, creo que, non sei, hai que escoitar a oposición, pero, a corporación a esa cesión, porque nos permite, unha vez ter o que a titularidade deste terreno, que o que temos que facer aquí é aceptar esa cesión, o que nos vai permitir a poder xa licitar a obra e que canto antes esos veciños podan ter un sistema de saneamento que é moi positivo. Sí, a ver, respecto a esta obra, obviamente estamos de acordo, é unha obra que se estudiara no noso mandato. Xa nós mesmos tuveramos reunións tamén con vecinos por culpa da finca, non era fácil atopala, porque obviamente ten que ser unha donación, non sempre está dispostos a donar, por suposto que estamos de acordo. Respecto ao que usted comenta da licitación, si é certo que nós non fixemos un proxecto, cando fixemos o estudio, porque un proxecto depende da ubicación, como é no caso do saneamento, evidentemente por cotas, cambia moito de ter unha ubicación a outra, dimos que se pode licitar, coincide a finca o proxecto que ustedes presentaron? Ahora, vamos a ver, non, temos que aprobar o proxecto, perdón, sí, temos que aprobar o
traer o Hai que modificar o proxecto, proxecto. sí, porque son obras do complementario, temos que facer un pleno antes de setembro para traer esa obra, máis outras modificacións que se van facer, a máis a cantidade restante. Pero obviamente hai que modificar Sí, o proxecto hai que para adaptalo aprobar- a nova parcela. Hai que aprobar o proxecto, sí. Obviamente. Sí. Isto non se pode listar tan pronto. No. Hai que o proxecto hai que adaptalo á realidade. É dicir, o proxecto xa comentamos aquí no seu momento cando se aprobou, fazer un proxecto de saneamento sin saber onde se ubica o punto de vertido. Había un punto Había un pouco... había un punto No, que era era papel mollado, falámoslo aquí. no, bueno, non era papel mollado porque xa nós xa tiñamos Si, a ubicación sabíamos todos porque tiña que ser cerca dun regato e sabíamos todos onde era o punto baixo, pero cambia moito por parcelas, por medicións de tubería e por todo, é dicir, as cantidades non poden coincidir porque varía, é dicir, non é o mesmo hacer un punto vertido aquí que a 300 metros. Ustedes saben perfectamente, a ver, o proxecto inicial iba xusto na parcela primeira, que estaba señalizado no proxecto original. Postos a falar con os veciños con ele, dixo que tiña outra posibilidad para a finca, non sei que, que lle iba a. Entonces modificamos o proxecto para unha finca que está ao lado, porque sei que tiñan un compromiso de que lles cedía unha parte e tal. Bueno, despois o señor dixo que non, Sí, bueno, a ver. volvemos a reunirnos e agora se volve a facer o proxecto original. O sea, que volve a finca que estaba originalmente. É dicir, dentro da audición só que hai que saber se o proxecto que se presentou vale xa para... Hai que relapar, vale porque son 20 metros de diferencia do camiño, pero hai que aprobalo e está aí, hai que adaptar a regla. Hai que decirlo, Por suposto, desde o noso partido tamén agradecer, penso que é unha obra importante, o noso apoio, obviamente, para recibir esa parte. Esa obra... Os veciños implicaronse aquí, fixeron un traballo e o goberno tamén que O que como queda... dar moitas alternativas e ao final conseguiu que O que queda é a parte sencilla, porque o complejo era isto. e vai no mesmo posto. E vai no mismo posto. Adicional, pero vai. Sí, vai agora, en setembro temos que aprobarlo antes de non sei que... 15 antes do 15 de setembro, entón farase un pleno con outras modificacións que temos que plantar, porque técnicamente os proxectos, cuestións que se traerán a pleno. Pero que se comentou no seu momento, obviamente, ten que adaptar a realidade. Entonces, eu creo que é positivo, creo que é unha boa noticia. Unha vez que este aprobado, vamos a firmar canto antes. E acompañado disso, pois farase ese pleno que digo en 1 de setembro. E unha vez que este aprobado, pois licitarase para que a maior brevedade poidan contar con esta... Habrá que conseguir as autorizacións do vertido, obviamente. Obviamente, hai que ter todo antes de licitar. Eu, se escapa... É que non se pode tramitar antes sin ter a ubicación. Totalmente. O que me decía o proxecto, sin ter a ubicación, por iso eu dicía que era, non faltaba todo, pero faltaba todo. Bueno, pero era un compromiso que asumimos, por suerte é unha realidade. Había un compromiso que ao final ao final podíamos ter aquí, porque é unha obra, ademais, potente, podíamos ter aquí outras actuacións por ese importe, ao final deixar isto de lado. Entón, non, bloqueouse ese importe, ou será un aproximado que viña na modificación, houve ese compromiso en xaneiro, con as modificacións que teníamos que facer, ese compromiso faise realidade en setembro. A partir de aí, hai que pedir as sectoriales, para que facer os trámites todos que corresponda, habilitar créditos, para que a Diputación confirme, técnicamente tal, pero o que quero dicir é que, en canto este todo ok, será unha obra que se licite, e canto antes se pode facer, mellor. Se se fai este mandato, mellor que mellor. Se se fai no seguinte, pois tamén é unha obra positiva para os veciños, que é o que conta. Nada máis. Votamos, votos a favor. Por unanimidade, gracias. Pasamos, por tanto, ao punto número 9, que é a fixación dos días da festa local de carácter retribuída nos recuperables para o ano 2027, como sempre, para seguir unha liña de coherencia tamén co que vimos expoñendo nos últimos anos. Este goberno sabedes que aposta, obviamente, manter o día do Venres do Amigrante e polo día dos Xoves da Ascensión. Sabemos que hai diferentes apostas, hai diferentes ideas en torno á cuestión, por vinculación con Compostela, por entender que o martes por moitas empresas é unha proposta, se digo, máis, como dixen na propia comisión, máis que nada, pois por seguir esa coherencia que mantén este goberno destas datas. Pode impurar, é unha proposta do goberno, nós obviamente apostaríamos por outras datas,
hai petacas que gustaría a todo o mundo disfrutar, os festivos, vostedes din, además que a terra, por exemplo, San Xoán ou outras festas, pois hai empresas que non, esa xente pois non pode disfrutar o mellor desa noite antes, ou iso. É unha aposta súa, nos abstemos, vostedes teñen capacidade para probar. A nova. Dito, creo que é coherente mantelo, creo que hai unha festa local que é o do Emigrante, que vincula lógicamente directamente a todo o Concello, e eu creo que a extensión tamén ten a vertiente de contorna e de comarca na que moita xente participamos indirectamente. Hai varios concellos que celebran dentro da comarca, incluso o festivo provincial polo que significa a feira en Compostela e todo o demás. Eu creo que me parece razonable manter a extensión. Lógicamente son criterios e hai outros, pero me parece que o tema de contorna e de participar coa comarca nunha festa como a extensión pola reigame que ten me parece importante. Procedemos, por lo tanto, a votación. Votos a favor da proposta. Abstencións. 6 votos a favor, 15 abstencións. Pasamos, por lo tanto, ao punto número 10, que é a aprobación inicial do Plan Municipal de Prevención e Defensa contra Incendios Forestais do Concello de Valedura. Vamos a ver, o Concello de Valedura levaba moitos anos sin plan de incendios, o último publicado é de hai moitos anos. Entón, bueno, ante o que entendemos que é unha cuestión moi importante, que as administracións, todas elas, teñen que sumar todos os esforzos que teñen a súa disposición, falando tamén con SEAGA, coa Xunta de Galicia, tras tamén o que sucediu o ano pasado, o primeiro que tiñamos que facer, que era algo que non tiña feito este Concello, era unha anomalía absolutamente extraña, era fixar as faixas. Creo que había 2 concellos en toda a provincia de Coruña que non tiñan delimitadas as súas faixas e que non tiñan delimitadas as quilladas. Este era o que tampouco permitía, que era o que nos pedía o SEAGA para elaborar este plan de incendios, pois ter feito. Eu supoñome que no momento sería porque habría unha delimitación de faixas conforme ao plan xeral, como o plan xeral se retrasa, quedou a cuestión en terra de ninguén. Pero iso non é unha resposta ante unha emerxencia como pode ser un incendio. A mellor forma de actuar que hai é precisamente a prevención tamén. Entón, tomou a decisión xa o ano pasado de poder fixar as faixas, de limitalas. Ese traballo fixo o goberno, é un traballo foi costoso, obviamente, era o que nos pedía o SEAGA para redactar o plan municipal de incendios, que non ten nada tampouco do outro mundo, pero sí que recolle todos os datos un pouco que son necesarios no propio plan. SEAGA trasladóuno a semana pasada, justamente, cadrou que tiñemos o pleno, este documento está que ter unha exposición pública, entonces, bueno, dou por su turno de intervención. Bueno, era un plan de limitación de faixas iniciadas no seu momento no anterior mandato, pero tanto despois todo o COVID e todo iso, pois quedara paralizado o traballo, fixo SEAGA. Un anteproxecto deste presentaron a nós, é dicir, eles máis ou menos xa delimitan poñen eles os seus técnicos para delimitar isto. As faixas tuvemos que delimitarles nós. Non, pero co técnico do Concello delimitaran esta faixa. Delimitou nas a empresa. Tuvemos que fazer ese traballo e pagar. Xa digo, son as faixas secundarias, está moi ben aprobadas aprobar. tamén. Sí, dos núcleos fillados. Sí. Está moi ben aprobar isto, pero que hai que executar. Isto permite-nos formalizar tamén máis convenios, outro tipo de convenios tamén con Sí, SEAGA. pero xa digo, con o papel, Unha cousa é o papel, outra cousa é levar a realidade. Eu digo, é un debate que totalmente merecería ser tratado en pleno e noutras instancias, porque eu creo que todas as administracións, e sobre todo as superiores aos concellos, neste caso a Xunta de Galicia, deben de tomar medidas e darlle unha volta ao que é esta cuestión. Por qué? Porque os concellos vémonos desbordados, non vale dúbida, é unha cuestión que se reproduce en todos os concellos da redonda, ademais, para xestionar o que son este tipo de procedimentos a que poden chegar a un bo fin. E vostedes saben, porque vostedes gobernaron este concello, e saben os requerimentos que fixeron, e saben as respostas que se daban aos veciños, e saben como iban avanzando esos procedimentos. Son moi difícil
facer desde o Concello. Eu creo que deberían de probarse procedimentos desde a Administración Autonómica que permitisen actuar máis axilmente e que esa actuación, digamos, subsidiaria por parte da Administración fose máis áxil en función tamén do peligro. Isto, bueno, implicará os cambios normativos, ademais, que non é só unha cuestión económica. Entón, eu creo que é un debate que eu así o trasladei tamén o ano pasado nas diferentes xuntanzas que houve precisamente con motivo dos incendios todos que se ocasionaron, e así o planteei diante da delegada territorial e dos directores xerales correspondentes, que eu creo que hai que tomar medidas. Neste caso, a Xunta ten que, eu creo que, asumir e enfocar os recursos de outro xeito. É unha opinión que manifesto eu como alcalde, pero non en nome do grupo socialista. Eu digo que non se queda por remollado, obviamente, no tema dos incendios teñen que participar todas as administracións, pero nós estamos na administración municipal e digo que o Concello tamén ten a súa responsabilidade, local. A primeira era ter este documento. No, a primeira non, xa antes temos responsabilidade na prevención de incendios. Sí, pero claro, que non se quede só un pouco remollado, é dicir, tomemos medidas para facer algo no campo. Sí. Eu teño as miñas dúbidas de que o Concello sea responsable disto. Podemos falar de ética e de justicia, pero se vai unha lei, o mínimo é acompañarla con recursos. Isto é un papel bullado que non vale absolutamente para nada. Estamos dicindo vostedes para nada. Se a Xunta non dá medios para executar isto, o Concello é absolutamente incapaz de executarlo. E non se lle pode pedir a ninguén que faga o que non pode facer. A mí non me poden pedir, se non ten medios, que me responsabilice do lume que pase na Belén de onde paramos, ou no outro lado calquera do Concello. Porque, desde logo, non hai administración local que sea capaz de citar a todos os veciños que ten propiedades no Concello, nin medios para executar, nin cobrarlle, e, por tanto, é un auténtico crimen e un vacile ás administracións locales para ser responsables do lume que haxa nas aldeas. Temos unhas administracións competentes en este terreno que metan pasta, que o pagan, e se non que deixen de engañarse. O lume virá e o alcalde que será xuzgado, ou irá ca manguera como iba Feijóo, será xuzgado indebidamente, porque ninguén lle puxo os medios para poder executar iso. Por tanto, que se lo piensen que han legisla e que non lle metan un morto ao alcalde ou a quen este nese momento porque non lle dan con que. E isto non é que non queres, é que non podo. É que non teño medios nin personal para leteríamos a administración para citar a todos os vecinos que ten que limpar fincas e a mitad deles non nos localizamos siquiera. E se mandamos a empresa a limpiar, que veña, se haga, que paga, e que lle pase, e que cobra os vecinos. Vas a ver como non ven. Ven facer unha aldea, facer a foto, e se marchan para a súa casa, e se acabou o problema do lume. Nada máis que eso. Por tanto, é mentira, mentira e mentira. Algo máis que decir? Bueno, felicitar que todos traballemos na medida das nosas competencias e posibilidades en que estas cuestións como se deron o ano pasado non sucedan, que cada ano é máis complexo, porque o clima vai cambiando, o abandono dos montes cada vez tamén é maior. Nós, unha vez que este aprobado definitivamente o plan de incendios, manteremos as reunións pertinentes con SEAGA, pedir medios é moi complicado, tal como está ademais, tal como a Galicia, coa súa cantidad de parcelas, o minifundio, esas herencias que se encadenan e que se enrolan e que fan imposibles as notificacións, dificultan moito este procedimento. Sabémoslo todos, podennos decir o que queiran, pero sabemos que son expedientes moi complexos e que se necesita outro enfoque
para darlle, ou intentar darlle solución. Votos a favor. Por unidade. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é a aprobación da conta xeral do Concello de Valdedubra correspondente ao ano 2025. Bueno, como sabedes, a conta xeral foi dictaminada en prazo, foi a Comisión Especial de Contas, reunindo os requisitos establecidos na normativa, contando cos informes favorables de intervención, cumprindo, obviamente, como se dixo xa, a regla de gasto e a estabilidade orçamentaria, que é un dato moi positivo que nos permite tamén actuar económicamente con libertad neste ano, destacar o remanente de tesorería, que son 2.209.608,82, a subida no grado de execución presupostaria e tamén pois, a subida dos ingresos. En execución ainda teríamos que ir moito máis alá, bueno, destacar que o nivel de débeda situase nun 32,57%, sabedes que a deuda que ten o Concello é simplemente con administracións, son deses pós que se pediron nos mandatos anteriores a 2019, creo que foi, tamén pois, eses créditos que temos pendentes co Instituto Galego de Vivendas, é o único que temos de deuda, non necesitamos, por o momento, pois, dotarnos de máis dinheiro. Agradecer o traballo das áreas, contabilidade, secretaría e intervención que forman este tipo de expedientes que son complexos, quedou rendida, quedou dictaminada, non houve ningún tipo de delegación. Bueno, o primeiro destacar que foi un punto que non foi dictaminado na Comisión Informativa. Informaron que iban a traerlo, pero na Comisión Informativa este punto non iba. Porque se dictaminou a Comisión Oficial de Contas. Antes é un punto dictaminado xa. Por outra parte, Perdón. O procedimento correcto é dictaminalo en Comisión de Contas, exposición ao público, entendo que non se presentaron alegacións, entón o procedimento que indica o texto refundido é simplemente traerlo para aprobación. En canto a conta, foi algo que se debatiu na propia comisión, por tanto, é a mesma conta. Non. Está comentado, conta que cumple legalmente, que permite continuar traballando, que permite quedar como remanente, técnicamente con todos os informes, por tanto, parabéns aos traballadores da área correspondente e tamén a do goberno, tanto que se xestionou ben. Vale, procedemos, por tanto, a votación, votos a favor, abstencións, queda aprobado por 6 votos, abstención. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é se hai unha moción de urxencia. Pasamos, por tanto, ao número 13, que son dación de contas das reunións da alcaldía e tasas da última sesión ordinaria do pleno do 8 do 5 ao 12 do 7. Se ustedes algo que decir. Bueno, aquí indicar, non sei se vocês tiveron a oportunidade de revisar os decretos, é unha locura intentar ler esos decretos, porque hai corrección por todos lados. Pode ser. Solo pedir que no que se poida non intentar que vocês teñan información, pero os que lemos, que non temos o resto de información, ler un decreto a cabalo, onde o siguiente, corrección, licencia de erro, onde di, debe decir, se fora un, pero é que hai, digo yo, 4, 3, 4, 23, 4, 51, 54, algún corrixe dúas veces. Sí. É unha locura intentar ler iso. Entón, eu entendo que a veces a carga de traballo sempre pode haber un erro, pero unha cousa é un erro, outra cousa é que haxa casi a metade dos decretos que se corrixen dúas ou tres veces para que os lee informar. Un dos retos que me marco Non dixas nada. é dotar de menor corrección de erros e de maior calidade na xestión ordinaria da administración. A ver se conseguimos entre todos. Celebraríamoslo todos. Porque non é a primeira vez que vai nin... Nos pedímoslo por todos, é dicir, entendemos que todos somos humanos e sempre hai erros. É verdade que... Pero unha cousa é que haxa un e outra cousa que... É verdade que vai por etapas, porque hai veces que non...
A verdade, non sei porque neste momento, como a Secretaría de Intervención Accidental, eu sí que me dei cuenta de que viñan máis do normal. Sí, porque me chamou a atención ao cando revisei. Pero a verdade que non cae, creo que eran algúns de temas de contabilidade, unhas coletillas que faltaban. Non hai solo partidas, hai importes. Non, de importe, sí. Pero hai contratos que nun sitio dice un contrato menor costa 3.000 e no outro dice costa 600. Eu entendo que é un copio e pega acima dun outro, pero hai algúns que siguen mal. É dicir, xa non é por... Sí. Comprendo que todo traballador ten já de cometer erros, que é verdade que son abundantes, pero tamén é verdade que o feito de que se corrixen é máis importante. Sí, pero digo, Eso é máis importante. O problema é cando non se corrixe. hai decretos sin corrixir. O problema é cando non se corrixe. Hai decretos. Pois se non hai sin corrixir, aí sí que temos que mellorar. Agora, enmendar un erro dun traballador, pois humanos somos e que non comete erros que levantan Claro, que hai forma de mellorar, que levanta a man. Pero o que sí que é moi bo que se descubran e que se corrixan. Eso é que a administración funciona. Eu diría, hai algúns que ainda siguen mal, sobre plan de a Diputación, eso que igual a la eso sí que é grave. Se non se corrixen, sí que é grave. Mínimo 451 ou 476. Se se corrixen, hai erros garrafais. Se se corrixen, depende da que me usa. Alguna cuestión do decreto? No, comentarios aí, Xa. Por la oposición pedir que sempre que se poida, pois, facilitarán moito o traballo de... Ramos a preguntas, teñen unha pregunta presentada de lectura. Si, no anterior pleno solicitamos información relativo ao plan de negocio municipal. Non sei se poden decirnos a fecha de hoxe como está a evolución dos membros, tanto por parte, hai unha empresa contratada externa, hai mesmo municipais. Non sei se poden decirnos como están avanzados esses traballos. Igualmente reiteramos que nos pasen copia do programa de actuación que se indica no propio PECAP. Primeiramente, pedir disculpas porque nos mandou o documento que xa me lo mandaron, pero non está a traballadora, é o documento que nos sale, como se dice, un erro, o seu proxecto está unha data que a min non me cadra. Entón, para non mandalo erroneamente, prefiero que veña a traballadora, mandarase, pero sí que quedamos un mandar, non o mandamos, pasolle turno. Eu pensei que se mandara, pero ben, ese problema se mandará a nós, está avalado por o distrito e por o medio rural, viñeron medir e está aprobado, pois máis ou menos coincide o que se fixo co traballo desenvolvido pola empresa. A empresa é a mesma que continúa, porque há 2 anos creo que deita unha prórroga, e neste momento debe ter feito o 30% máis ou menos do contrato, está traballando neste momento e temos tamén traballando o noso trator. Neste momento creo que nada por Cocheiro, e ten feito San Román, Portomoro, Ribeiro, Paramos, Cocheiro, e está acabando Cocheiro. Algo da vez que máis se fixo. Non estamos peor que outros anos, hai un compromiso con a empresa que espero que se cumpla do 10 de agosto. Todo o que é a rede asfaltada vai estar limpa e eu creo que máis ou menos como outros anos. Eu xa sei que o tema sempre que... Pero, se é só para o Concello, é que o Concello vai moi ben. Os medios municipais... Está todo. Sí, pero digo, a que tipo de vías están destinados? Porque, digo, diferente eran as que fallaron... A ver, porque non hai posibilidade. A ver, esta regenera, non. Dicimos que falla de feito para unha persona que está atrás de máis ou menos o que vai ter. Digo, como reparten o traballo? Porque me digo, tratado o Concello reparte todas as parroquias. A ver, o trator do Concello foi a unha parroquia, fixo esa parroquia, e despois está no monte, e algún día, pois, un espacio, unha festa ou tal, pero despois todo o que é rede asfaltada fai a empresa contratada e algunha de monte. O ano pasado fixo nivel de Portomeiro, máis fixo... E a relativo contrato, se temos dúbidas, ese contrato inclui o negocio manual nas zonas de legislatura? Eu creo que aparece no contrato, non vai ningún manual. Sí, ten algo de manual, pero non sei. Supono que non. Ese foi un erro de... Bueno, creo que sí que teria que discutir. Como está o contrato? No contrato dá. Eso comentouse con Mariño e Lexo.
Para o contrato, sí. Que para medio rural non exixe eso, é dicir, o Concello se licita unha obra, é dicir, ten que facer o que pon no plan. A obligación ten que facer eso. Eu creo que agora de Fala memoria, eu creo que o pliego ten unhas metros ou un recordo así de hectáreas ou algo de roce. Fala de 50 hectáreas, 4 km por hectárea, son 370 km. Por eso dicía eu que se executan todos, non pode pasar que queden camiños que quedaron sin executar, porque complementado co trator municipal teñen que sobrar. E a parte, fala dos traballos en zonas de difícil acceso manuales. Xa non digo retirada de residuos, nin resto, nin tal, que entendemos que non, pero fala dos roces dos torres señales, que tamén non sei deso. Si poñemos os Pero, bueno, está o secretario, senón se pode consultar o pliego e dirá se inclúe ou non. Obviamente, para o Concello, cambia moito. Si poñemos kilómetros e o que está facendo e todo demais a precio actual, estaría con posibilidade de seguir contrato. Pero, a ver, os contratos, eu entendo como vostede di, pero pasan as obras igualmente, é dicir, os precios do sector eso, non se pode resumir o contrato. Hai xente que deixa obras sin facer, a perda fianza. Pero eso é igual, Está claro. Eso é o risco empresarial. Ahora mismo corremos ese risco, con este e con máis. Eso está ordenado. Pero, é dicir, como Concello, hai que exigir o que está contratado. Creo que estamos seguindo o do manual Siquina. Ahora mesmo non te podo contestar, non te podo contestar porque evidentemente... Seguro que ten. Pero bueno, comentaron unha única cuestión bueno, chaman de incendios porque me parece necesario comentarlos por la etapa na que estamos. Sabedes que este ano o Concello sí que xestionou a brigada de incendios, a selección de personal fíxose, unha vez que se nos dou digamos que se nos dou, incluso antes de ter a resolución definitiva, fixamos en marcha para publicar as bases, fixos o procedimento, fixos a selección, tuvamos que chamar a xente, porque non, sabes que o tema dos incendios, de verdade que necesita unha volta total e absoluta, ya, pero, bueno, cosas destacables, porque me parece interesante que sepamos. O Concello fixo neste caso, digamos, os deberes, a máis, como non tiñamos inicialmente xente, daslle publicidade, bueno, no blog, no tablón de anuncios, no Facebook, no Instagram, na taberna, literal, que algún deles apareció na taberna, pero, desgraciadamente, as persoas non pasaron, houve quen pasou a prova, pero houve outros que non a pasaron. Non se pode conformar con nada de incendios, non hai xente, o mesmo lle está pasando neste caso a Negreira, e outros concellos de Santa Comba, creo que tiña mesmo, bueno, Negreira. E despois tamén temos a cuestión que poderíamos abrir o plazo, pero se abrimos outro plazo, primeiro, que tampouco teria moito sentido ter unha brigada que empece en setembro, pero que se en algún momento alguna das persoas decae porque ten outra selección, como nos pasou, por exemplo, no PRON, que a persoa que viña de Capadá se marchou para outra plaza, desmontase nosa brigada, con todo o que eso implica, porque leva aparexada un coste tamén importante de metros, non? Entón, bueno, quero decir que esa brigada, tal como é a situación e tal como está planteada, pois non é posible tela, pese a que se fixo o traballo que había que facer e a selección foi feita, cumprindo, pero, bueno, se non pasan a prova, pois tiñemos que facer, aparte, esas provas son asesoradas por unha empresa externa, pois son as provas físicas, que sí, pasou todos os anos unha licitación para conformar a brigada, de feito creo que permitían incluso facer unha brigada con unha persoa menos, sempre que estivese tan tratado. Este ano que nos di, antes permitía. O que nos di a técnica é que, no, que no momento dos imaginamos que montamos a brigada, como nos pasou no PROL, é que neste caso no PROL empezaron as 2 semanas, por suerte para esta persona, porque foi chamada para un posto mellor, todos abandonan o seu posto, quedamos con todo o gasto que habría que adiantar. Pero, bueno, é unha cuestión que eu repito tamén, digo aquí que... Pasou todos os anos, é dicir, ademais non hai un criterio por concello de salarios, cando hai un concello que paga máis... Hai concellos que poñen complementos, que tal. Eu entendo que sería importante as brigadas poden ter unha función social de un salario, ahora, o que queda ahora mismo para seleccionar para Lumen é un problema para as personas
e é absolutamente ineficaz para o traballo. Por tanto, que creen personal cualificado, que o manteñan todo o ano, que se dediquen á prevención, porque o outro é un despropósito absoluto e peligroso para as vidas humanas. Bueno, non habendo máis cousas que tratar, mandamos a sesión. Gracias.